Moi bons días a todos. Comenzamos a rolda de prensa habitual despois do Consello da Xunta. Acabamos de aprobar o chamado teito de gasto para o presuposto do ano 2022 e, de forma inmediata, o remitiremos á Cámara para a súa aprobación, esperamos, nun próximo pleno a próxima semana. Será remitido, como digo, de forma inmediata. O Conselleiro de Facenda vai a facilitarlle todos os datos. Non se pode actuar, creo que, con máis dilixencia, por tanto, moitísimas grazas ao equipo da Consellería de Facenda por ter o teito de gasto, por ter as cifras para elaborar un teito de gasto fai menos de 24 horas, telo xa aprobado polo Consello da Xunta e remitilo todo isto en 24 horas ao Parlamento de Galicia. Iso significa que imos ter un presuposto outra vez máis en tempo e forma no ano 22. Significa, polo tanto, que a estabilidade política é rentable desde o punto de vista social e desde o punto de vista económico. Imos contar cun teito de gasto uns 8 millóns de euros máis que o pasado ano. Concretamente, a capacidade de presuposto da Comunidade Autónoma ascenderá a 11.571 millóns de euros. Como digo, prácticamente un lixeiro incremento con respecto á capacidade presupostaria deste ano 2020. Mantemos, por lo tanto, unha capacidade de gasto importante, grazas, entre outras cousas, moi determinante, grazas a gañar a sentencia no Tribunal Supremo e que o Goberno Central teña que repoñer e pagar á Comunidade Autónoma o que debía do IBE, concretamente 211 millóns de euros. De non ser pola sentenza do IBE, teríamos que baixar o teito de gasto por ese importe. Algo máis de 200 millóns de euros baixaría o teito de gasto neste ano 2022. Como saben, quixemos chegar a unha solución dialogada durante moitos meses. Tivemos problemas, non entenderon as propostas da Comunidade Autónoma, tivemos que denunciar o Goberno Central e o Tribunal Supremo reparou a Facenda Pública Autonómica galega e hoxe podemos disfrutar cun teito de gasto un pouco superior ao pasado ano 2021 grazas a esta sentencia do IBE, do Imposto de Valor Engadido, que debía o Goberno Central ás comunidades autónomas. Ben, todo isto vai a ser ampliado por Consello de Facenda. En relación coa pandemia, 18.776 casos activos. 35 se atopan en UCI, 5 máis que nas últimas horas. 242 en hospitalización, 8 máis que nas últimas 24 horas. O resto, prácticamente 18.500, atopan nos seus domicilios. 133.336 galegos superaron a enfermedade e tivemos que lamentar dúas novas baixas, dous novos falecidos nas últimas 24 horas, chegando xa a 2.455 persoas que perderon a vida como consecuencia da COVID. Para eles, o noso recordo permanente. A incidencia a 7 días. Galicia xa está por riba da media de España, 346 fronte a 323. Na tasa a 14, Galicia sigue por debaixo da media de España, 686 fronte a 699, e si estamos nun momento de tranquilidade nos outros indicadores que son fundamentais. Ocupación en UCI, 4,4, media do Estado, 17,2, ocupación hospitalaria 3,4, media do Estado 8,08, e somos a cuarta comunidade con menor tasa de positividade. Aínda así, estamos por riba do 12%, cando o óptimo sería estar por debaixo do 5%. Esta situación, polo tanto, o Comité Clínico así o referiu o pasado martes, e as decisións que adoptamos e que fixemos públicas no día de onte, pois traen a consecuencia de que estamos nunha situación mala, que tivemos que incrementar as restriccións, porque superábamos as cotas que o protocolo, a pesares do protocolo xa axustado, pois exixía. 12 concellos estarán dende a medianoite do sábado en nivel máximo de restriccións e 48 en nivel alto. Isto supón 1,7 millóns de galegos e galegas, un total do 64,8% da poboación. Ben, nos municipios que están nesta situación se permite o acceso ao interior dos locais da hostalería e restauración
sempre que acrediten certificado de vacinación, un test negativo nas últimas 72 horas se é PCR, 48 horas se é antíxenos e acrediten ter pasado a enfermedade. Un sistema similar ao que teñen posto en boa parte dos países da Unión Europea, nomeadamente os nosos veciños, Francia e Portugal, e polo que vexo empezan xa as comunidades autónomas do resto de España a valorar a súa implantación obrigatoria. Para que se fagan unha idea, agora mesmo ningún establecemento está obrigado a pechar pola pandemia, salvo o ocio nocturno. Todos os establecementos poden estar abertos, eso sí, con esta circunstancia de certificación de PCR, antíxeno ou vacinación. Si non houbéramos tomado esta decisión, pois os establecementos de máis do 64% da población galega deberían de estar pechados de acordo cos protocolos anteriores. Por suposto que lamentamos as molestias da franxa de poboación entre 12 e 40 anos. Como consecuencia de 30 a 40 estamos vacinando, pero cunha dose, non temos dose para os demais, e de 29 a 20 tamén empezamos a vacinación, pero ainda non temos dosis suficientes. E, por suposto, por debaixo dos 19 anos estamos prácticamente, salvo 17.000 personas, sin vacina. Comprendo as dificultades, poderán utilizar as terrazas, lamentablemente non o interior da hostelería. Imos facer outra vez un chamamento a participar masivamente nos cribados. Dende hoxe, as farmacias xa poden expedir un certificado no caso de que os test que se fan nestes establecementos teñan resultado negativo e estes certificados se suben de forma directa por parte do farmacéutico ao Sistema de Información do Servicio Galego de Saúde e ten validez plena en Galicia para acceder á hostelería. O pasado sábado habilitábamos puntos de test antíxenos nas 7 grandes cidades e en Ribeira levamos feitos unhos 3.450 con 68 positivos. Pois ben, dado o interese e a demanda, imos consolidar este modelo de test de antíxenos nas principales cidades e ámbitos sanitarios. Habilitamos 14 distritos sanitarios como punto para realizar test de antíxeno. Ofrecemos neles as posibilidades de facer tarefas, ademais, administrativas. Ademais, ese punto, ademais dos puntos normales que vimos tendo nos hospitais e nos centros de saúde, habilitamos nas rúas test de antíxenos nos 14 distritos sanitarios, onde, ademais da propia proba diagnóstica, se vai a poder imprimir o certificado de proba diagnóstica negativa, o certificado de vacinación e tamén o certificado de enfermedade pasada ou enfermedade superada. E, por tanto, iso é moi importante para a xente moza. A xente moza que resultou infectada e que, despois de facer a cuarentena, está dado de alta, tamén pode acceder ao interior e poderá expedir ese certificado de haber pasado o coronavirus neses puntos, ademais do sistema informático da Xunta de Galicia ou ademais de acudir aos centros de saúde para pedir o certificado referido. Estos puntos de antíxenos estarán nas 7 cidades todos os días, nas cidades máis grandes, Coruña, Vigo e Santiago, nas cidades de Pontevedra, Lugo e Ourense, martes, xoves e sábados, e nos distritos, hospitales comarcais, nos sábados. Por tanto, expandimos estas carpas ou estes camións onde facemos test de antíxenos gratuitos a toda a población, primeiro para diagnosticarse, segundo para poder acceder á hostelería e terceiro para facer o termómetro axeitado da pandemia. Por tanto, seguimos reforzando os cribados, seguimos solicitando a prudencia e seguimos vacinando. Lamentablemente, esta semana apenas temos convocadas a 115.000 personas para vacinación. Non temos vacinas e menos da metade das que pudemos administrar durante as semanas do mes de xuño, onde tivemos un maior número de vacinas. Esta é a cuestión que nos preocupa, sen ningunha dúbida. As vacinas no mes de xullo son inferiores ás do mes de xuño e todo parece indicar que no mes de agosto tampouco vamos a ter o número de vacinas que tivemos no mes de xuño. Esta é unha das cuestións que nos vamos a plantexar na conferencia de presidentes. É necesario
é imprescindible desde o punto de vista sanitario. Tamén económico, sendo España a terceira potencia turística do mundo, intentar, como sexa, conseguir vacinas para incrementar a porcentaxe de ritmo de vacinación. Onte remitimos ao presidente do Goberno unhas propostas, 10 propostas da Xunta de Galicia para que sexan debatidas na conferencia de presidentes, un decálogo que se deriva ou que se divide en 3 apartados: cuestións sanitarias, cuestións económicas e cuestións demográficas. Hai algunhas delas que, se lles parece, podemos dar conta. Por exemplo, no ámbito sanitario, como digo, necesidade de intentar recuperar niveis de suministro de vacinas como mínimo os que tiñamos no mes de xullo. Tamén, en segundo lugar, planificar unha estrategia de vacinación para os vindeiros meses. É necesario concretar como se vai a implementar a terceira dose, tamén como imos facer a vacinación dos menores de 12 anos, e facelo de unha forma homoxénea, para que cada comunidade non empece, por razóns de falta de cobertura, a tomar decisións que ás veces non son miméticas no resto do territorio. E tamén imos, unha vez que xa o Tribunal Constitucional puxo orde na Lei de Pandemias galega, imos tamén a volver a insistir na necesidade dunha lei de pandemia que neste momento só temos en Aragón e en Galicia, non sei se definitivamente está aprobado ou non en Baleares. No ámbito da recuperación económica, imos plantexar tamén que se cumpla o compromiso da conferencia anterior no que se establecía unha descentralización dos fondos Next Generation ao 50% entre a Administración territorial e a Administración central. Tamén que exista unha coordinación e transparencia e obxectividade no reparto das axudas e que se fixen criterios comuns nos proxectos público-privados e nos PERTES. Estas son as 6 propostas que vamos a facer do decálogo. E o resto imos a dedicalas ás cuestións de demografía, que son tamén a parte terceira onde vamos os presidentes a ter unha reunión co presidente do Goberno co obxecto de intercambiar opinións. Ben, temas sanitarios, 4 grandes asuntos. Volvemos a adquirir por trámite de urxencia 3,4 millóns de euros en expedientes de contratación de material fronte a COVID. Área sanitaria de Ourense, o Barco de Valdeorras, área sanitaria de Santiago Barbanza e Coruñace. Mercamos tamén 1 millón de agullas hipodérmicas por un importe de uns 60.000 euros e a sexta compra de agullas deste tipo, que son as que nos dan a dosificación exacta das vacinas. Tamén contratamos o Servicio de Almacenamento, Distribución e Logística de Vacinas por un importe de 1,4 millóns de euros e un expediente plurianual 3 anos para a compra de material sanitario destinado á prevención, limpeza e tratamento das feridas baseados na cura en ambiente húmido por un valor de 33 millóns de euros. Terceiro asunto importante. Levamos unha década insistindo na renovación integral dos hospitais de Galicia. Como saben, o Álvaro Cunqueiro en Vigo e Lucas Augusti en Lugo son unha realidade. Neste momento estamos executando obras no novo Hospital Público de Pontevedra, estamos executando obras no novo Hospital Público de Ferrol, acabamos de adxudicar o proxecto construtivo do novo Hospital Público da Coruña, tamén hoxe vamos a falar do novo Hospital Público de Ourense e agora toca o turno a ampliación do Hospital Clínico de Santiago no entorno entre 30 e 33.000 metros cuadrados máis. Imos, unha vez finalizado o proxecto construtivo, a tramitalo pola Lei 3 de proxectos públicos de urxencia ou especial interés dada a dificultade de obter unha licencia directa dada ao Plan Xeral da cidade. Ampliamos, por tanto, este hospital respetando os volúmenes, os acabados e as estéticas das fachadas. O que imos a facer é facer 2 novos edificios coa mesma estética de fachada que ten o Hospital Xeral de Santiago, que creo foi inaugurado ao redor do ano 1999, ano 2000 aproximadamente. Os pasos a seguir. A Lei 3 ten un plazo de entre 4 e 6 meses para conseguir a licencia definitiva. En cuestión de días o solicitamos ao Concello de Santiago para que inicie a tramitación pública. Despois volverá a Consellería de Medio Ambiente, onde se solicitan informes preceptivos, entre eles a Comisión Superior de Urbanismo, e, finalmente, volverá ao Consello da Xunta, onde se aproba. Son 2 edificios, un de 9 andares e outro de 5 andares. No primeiro, imos destinar áreas de diagnóstico, tratamento, servicios centrais, unidades de hospitalización
na cuberta estará o heliporto que cambiamos de sitio. E un edificio de 5 andares se destina ao hospital de día e consultas externas. Por tanto, cumplimos así, con todas as dificultades urbanísticas que temos neste momento nas cidades galegas, cumplimos a nosa parte, que é presentar o proxecto constructivo. Agora temos que arranxar o problema urbanístico. Unha vez arranxado o problema urbanístico, licitaremos o hospital, adxudicaremos o hospital e iniciaremos as obras, espero, no próximo ano 2022. Na mentras non perdimos o tempo, levamos executados 8 millóns de euros de obras estratégicas dentro das instalacións actuais do Hospital Clínico. Por exemplo, ampliamos as urxencias, 1,6 millóns, reformamos a UCI para ampliala e mellorala, 1,1 millóns, reformamos a farmacia hospitalaria, unha nova unidade de ictus, 2,4 millóns en equipo de ultrasons, tratamento de pacientes de Parkinson e tremor esencial. Recordarán vostedes que a maioría destas melloras as trouxemos ao Consello da Xunta. Vamos a incrementar a hospitalización médico-quirúrxica, hospitalización de hematoloxía, hospitalización psiquiátrica, hospital de día, área de endoscopias, área de consultas externas, bloque cirúrxico, área de cirugía ambulatoria, laboratorios de microbiología. Comprenderán que entre 30 e 33.000 metros cuadrados de hospital é a metade dun hospital comarcal. Por tanto, imos a finalizar o compromiso dos grandes hospitais renovados, ampliados ou de nova edificación do Servizo Galego de Saúde. Seguimos nos hospitais. Ourense, temos un compromiso de 120 millóns de euros. Finalizamos a Lei 3 en Ourense e xa estamos en capacidade de poder adxudicar o hospital. Recordarán que este hospital está xa licitámoslo o 2 de xullo deste ano. O prazo de presentación de ofertas remata o 6 de agosto. Por tanto, cando remate o prazo de presentación de ofertas, xa temos licencia e poderemos empezar a obra unha vez adxudicado. Trátase tamén, no caso de Ourense, de incrementar 33.000 metros cuadrados o Hospital Público de Ourense, que ten un custe de licitación de 52,5 millóns de euros, aproximadamente unha cuantía similar é a que vamos a investir en Santiago, e o proxecto que falamos consiste en 3 partes. Remodelación integral do Hospital Materno, construción de un bloque paralelo ao edificio de hospitalización e construción e remodelación de algúns núcleos de comunicación. Estos son 52 millóns dentro do proxecto de 120, dado que unha vez que finalicemos isto, seguiremos con outro edificio que non podemos facer de forma simultánea para non colapsar a vida ordinaria do centro hospitalario ourensán. E último acordo, quinto acordo en materia sanitaria, un novo centro de saúde en Federico Tapia, na Coruña. O antigo mercado de Santa Lucía, que vai a ser remodelado polo Concello, a Xunta de Galicia financia, a parte dese edificio que corresponde para o centro de saúde, 1.750 metros cuadrados, o que vai a supoñer un incremento do 70% do centro de saúde anterior ubicado en Federico Tapia. Se duplican as consultas de medicina xeral de 3 a 6, se duplica as consultas de enfermería de 2 a 4, se crea unha consulta de matrona, unha sala de educación maternal, e tamén se duplica as consultas de pediatría. Por tanto, hoxe traemos 2 hospitais, un centro de saúde e material quirúrxico e material de curas, en definitiva, moito compromiso na sanidade pública. Asunto importante. Esta semana recibimos o anuncio de que por fin o Goberno Central aceptaba unha rebaixa da peaxe en viaxes no mesmo día de ida e volta a destinos dentro da AP9. Isto, sin dúbida, é unha moi boa noticia na que levábamos traballando durante moito tempo e que celebramos de unha forma clara polo impacto na mellora da economía e na disminución dos custes dos cidadáns de Galicia. É certo que foi unha pena non conseguir persuadir o Goberno de España en que os vehículos pesados tiveran a mesma disminución de peaxe, a mesma bonificación, e o propio Goberno Central admite na súa memoria do expediente que non vai a captar esta nova baixada da peaxe do 20% a vehículos pesados, non vai a captar os vehículos pesados que necesitamos. Lamentablemente, os vehículos pesados van a seguir indo polas estradas nacionais, convencionais, seguirán pasando por Mesón do Vento, por Ordes, por Sigüeiro, seguirán pasando por Padrón, por Escravitude, por Caldas de Reis e así ata conectar hacia o norte e hacia o sur, pero certo verdade é que menos sería nada.
O peaxe que non se toca é o peaxe entre Pontevedra e Vigo, Vigo-Montevedra, que continúa exactamente no mesmo prezo que tiña anteriormente, dado que xa fora baixado polo goberno do presidente Rajoy fai anos. E tampouco se consigue o levantamento completo da peaxe de Redondela, que era un compromiso asumido. En todo caso, insisto, isto é unha boa nova e entendemos que isto vai a mellorar a conectividade galega e vai a facer un pouco de xustiza en relación con outras autoestradas do goberno, autoestradas de titularidade estatal. Recordarán que Galicia era a segunda autoestrada máis cara de España e a autoestrada con máis período concesional ata o ano 2048. Pois ben, sendo coherente con todo o que vimos facendo e con todo o que vimos proclamando, hoxe volvemos a baixar as peaxes nas autoestradas de titularidade autonómica. Hoxe continuamos afondando nas peaxes que xa tiñamos disminuídas e o Consello autoriza o decreto polo que se aproba a bonificación do 100% na viaxe de volta de familias numerosas nas estradas entre Carballo e Coruña e a estrada entre Baiona, Nigrán, Vigo. Ademais, damos o visto prace a outra, que estende as 24 horas posteriores á viaxe de ida o desconto do 25% na volta e do 50% na segunda volta para usuarios recorrentes. Antes tiña que ser no mesmo día, agora, por cuestións lóxicas, son nas 24 horas, non no mesmo día para coller os turnos, traballadores que estén en turnos. Que quere dicir rebaixar este peaxe en familias numerosas, que van a quedar beneficiadas 27.000 familias numerosas. De tal xeito que a Coruña Carballo pasará de 5,10 euros a 2,55 e Baiona Vigo de 3,40 a 1,70. Os descontos son acumulativos, polo que as familias numerosas poderán seguir beneficiándose do 50% da rebaixa en horario nocturno que activamos no ano 2019. E, por último, tamén ampliamos no mesmo día a 24 horas ao resto de bonificacións que xa tiñamos en vigor antes da decisión da rebaixa da P9. Sendo así, e tomada estas dúas decisións, volvemos a seguir por debaixo en coste por quilómetro da estrada AP9. As autoestradas galegas siguen sendo as segundas máis baratas de España e siguen sendo máis baratas que a AP9. Así, sin descontos, o quilómetro na AP9 se queda en 0,075 e nas estradas galegas en 0,063 e con desconto a P9 se queda en 0,061 e as autoestradas galegas en 0,056. Por tanto, reitero, seguimos tendo as peaxes das autoestradas autonómicas máis baixas que a autoestrada do Atlántico, titularidade estatal, a pesar de que acabamos de conquerir un incremento importante na baixada da peaxe en viaxe de ida e volta ao mesmo día. Para o resto dos usuarios, o digo porque convén non trasladar información que despois resulta que é un problema, os usuarios que utilizan a P9, que non sexa de viaxe de ida e volta no mesmo día, non van a ter ningún desconto. Creo que hai que informar de forma xeitada porque probablemente mañá calquera persona que poda coller de Santiago a Pontevedra poda pensar que se vai a descontar. Non se lle vai a descontar nada. E se ven de Pontevedra a Santiago nas 48 horas seguintes non vai a ter ningún desconto. O decimos porque creo que vou manter esa información. E entre Pontevedra e Vigo tampouco vai a ter ningún desconto, aínda que sexa diario, porque ese desconto xa estaba consolidado en anos anteriores. O resto, en 24 horas e de volta, os descontos son francamente importantes do 100% no viaxe de volta. Moi ben, seguimos nos temas de automobilismo. Aprobamos a convocatoria de axudas por un importe de 22,7 millóns de euros do programa MOVES 3, como saben, é un programa estatal dirixido á compra de vehículos eléctricos ou de vehículos híbridos xestionado polas comunidades autónomas. Están dirixido a particulares, comunidades de propietarios, empresas e incluso administracións públicas, incluída a Xunta de Galicia. Poderán solicitar as cuantías a partir do 13 de setembro, momento a partir do cual se irán adxudicando os apoios según a orden de chegada. Isto é moi importante, ata que finalice o prazo, o último día do ano 23, no caso de que non se agote antes o crédito. Se o crédito se agota a mediados do ano 22, evidentemente, ninguén vai a obter unha axuda se a presenta en novembro do ano 23.
As entidades colaboradoras son os concesionarios e os instaladores de baixa tensión, dado que isto é unha axuda para mercar un automóbil e tamén para instalar un enchufe axeitado para cargar ese coche. As nosas previsións son mobilizar, no caso de que se execute a totalidade desta subvención, uns 98 millóns de euros, un aforro económico de 2,3 millóns anuais de combustible, dos cuales 1,3 serían de gasóleo e reducir o CO2 equivalente a 186.000 árbores. Teñen dúas liñas de axuda. As cuantías se sitúan nun mínimo de 700 euros e un máximo de 9.000. Os límites máximos das axudas estarían de ata 2.000 euros, motocicletas e cuadriciclos, de ata 7.000 nos turismos e de ata 9.000 para furgonetas. Estos máximos son no caso de achatarramento do coche que se entrega. No caso de que non teña achatarramento porque non se entrega ningún coche, ou porque se compra un coche novo, ou porque ese coche que tes non o entregas ao concesionario, pois nese caso, evidentemente, sería un poquinho menos axuda. A segunda liña é a instalación entre un 30 e un 80% de subvención da instalación de infraestructuras de recarga, en función do presuposto. A axuda máxima se duplica con respecto ás anteriores convocatorias cando era do 40%. Por tanto, vamos a ver se isto funciona. Como digo, é unha cuestión bastante discutible que esteamos dando hasta 9.000 euros por adquirir un coche eléctrico sin límite de prezo ao coche e, sin embargo, non estemos retirando vehículos de 13, 14, 15 ou 16 anos das estradas. Este tipo de política creo que é unha política que deberíamos de repensar se realmente o que queremos é incentivar a venta de coches e disminuir os CO2. É moi sorprendente que o Goberno de España financie un automóvil eléctrico de 100.000 euros e que poda obter a persona que o pide ou que o compra 10.000 euros de subvención. Como digo, é unha cousa moi sorprendente para as rentas medias e baixas do país. Ben, perímetros de incendios de vías municipais. Imos declarar 19 perímetros de alto risco incendiario en vías municipais de outros tantos concellos da comunidade autónoma. Estamos operando en 192 hectáreas, en concellos de alto risco, na Coruña, Bergondo, Carral, Ponteceso, Toques e Carnota, en Lugo, Navia de Suarna, Pantón e Pastoriza, en Ourense, Carballeda de Avia, Maceda, Carballeda de Valdeorras, Manzaneda e Oímbra, e en Pontevedra, Crecentas Neves, Gondomar, Pazos de Borbén e Campo Lameiro. Identificamos 10 kilómetros de vías de titularidade municipal e onde está peor a situación da limpeza podemos actuar dun xeito máis concreto. Se executa a limpeza nas beiras, pero para ampliar o radio de actuación é preciso declarar este PARI, este Plan de Perímetro de Alto Risco Incendiario. Está dentro das políticas de prevención da Consellería de Medio Rural ante os lumes. Aprobamos a Estrategia de Infraestructura Verde. Que significa? Infraestructura verde é unha rede de zonas naturais, seminaturais e doutros elementos ambientais, tanto vexetais como acuáticos, planificada, diseñada e xestionada estratégicamente para a prestación de servicios ecosistémicos. Hoxe, Galicia aproba a Estrategia Galega de Infraestructura Verde que somete a información pública nos próximos 2 meses. Diseñamos unha folla de ruta para aproveitar o potencial dos recursos de Galicia para desenvolver esta medida. Representa unha garantía para reducir a fragmentación dos hábitats e contribúe a mitigar os efectos do cambio climático. Infraestructura Verde de Galicia pode ir sobre a lámina de auga e, polo tanto, hai varias miles de hectáreas acuáticas. En total, esta infraestructura verde de Galicia suma algo máis de 4,17 millóns de hectáreas. Imos poñela en marcha a través de distintas actuacións relacionadas co ciclo da auga, co cambio climático, coa economía circular, coa paisaxe e coa identidade cultural. Sai a información pública só 2 semanas despois da aprobación da Estrategia Nacional. Por tanto, creo que somos a primeira comunidade autónoma ou das primeiras que, unha vez pechada a Estrategia Nacional, xa empezamos a activala no territorio propio. Seguimos en medio ambiente, continuamos coas plantas de transferencia
e tamén coas novas plantas de implantación de bioresiduos en cada provincia. Concretamente, imos modificar 13 plantas de transferencia que xa existen e construir outras 4 de bioresiduos que integran a rede galega. Se localizan en Cerceda, xa está finalizada, ao lado de Sogama, en Vilanova de Arousa, en Cervo e en Verín. E o que vimos a facer hoxe é licitar por 14 millóns de euros as obras de Cervo e Verín para as dúas plantas de tratamento de bioresiduos. Estamos falando de unha capacidade de cada planta, tanto na provincia de Lugo como na provincia de Ourense, Cervo e Verín, de unhas 3.000 toneladas anuais, 1.600 toneladas de material estructurante. Prevemos que cada ano produza 1.500 toneladas de compost de alta calidade e disponerán de tecnoloxías innovadoras con sistema de depuración de augas, cheiros e control de ruídos. Creo que poden entrar en funcionamento se cumplimos o calendario no ano 2022. Bastantes asuntos en materia de emprego. Si os parece, pasamos dunha forma bastante rápida. 20 millóns para a inserción laboral dunhas 3.500 persoas con discapacidade en 110 centros especiais de emprego, convocatoria 21-22. Supera un 16% a convocatoria do pasado ano e intenta promover a integración laboral deste colectivo a través de 3 programas. Cubrir os custes salariais de seguridade social, cubrir o 60% do salario mínimo e xeración de postos de traballo indefinidos para persoas con discapacidade cunha subvención de ata 12.000 euros por contrato. Outro acordo, incrementamos un 48% os programas de obradoiros duais, 21-22. Concretamente, chegamos a 34,2 millóns de euros. Incrementámoslos en 11 millóns. Con estes 34,2 imos contratar 1.900 persoas sin emprego en 94 obradoiros, por tanto, en moitos concellos, dado que hai concellos que van de 2 ou de 3 conxuntamente para conquerir un obradoiro, e a resposta foi a todas as solicitudes, pois darlle o obradoiro correspondente, dado que tiñamos crédito. Estas persoas desempregadas, ademais de ter un contrato de 9 meses, poden obter un certificado de profesionalidade nacional é amparado para todo o territorio e terán opción, ademais, de facer prácticas en empresas da contorna de 3 meses cun contrato de xornada completa. Como digo, levamos 74,2 millóns de euros para os concellos e subvencionarlle as capacidades de contratación dentro dos seus termos municipais. Terceiro acordo en materia de emprego, 8,5 millóns de euros para fomento de emprego a través de programas de cooperación coas entidades sin ánimo de lucro. Son 167 organizacións que poderán contratar ao redor de 517 persoas. Neste caso, percibirá un importe medio de 50.000 euros cada entidade, un máximo de 16.441 euros por persona traballadora contratada, que permite cubrir os gastos salariais e a seguridade social. E por último, ou penúltimo, acordo número 4, convocamos por primeira vez 2 liñas de axuda por importe de 5,37 millóns de euros. Un bono consolida para mellorar a competitividade destes proxectos e un bono transforma a economía social para impulsar a recuperación de negocios en crise mediante fórmulas de economía social. Mediante o bono consolida prevemos beneficiar a 300 empresas, sempre que acredite unha antigüidade mínima de 3 anos e medio. O importe estará no entorno de 20.000 euros e se poderá dedicar a transformación digital, a unha liña de profesionalización da propia compañía ou a adquisición de equipamento e reformas de locais. E o bono Transforma Economía Social permite a recuperación de 40 negocios que pudieron caer como consecuencia da falta de remuda xeracional. Tamén ten 4 liñas de financiamento con un máximo de 50.000 euros por beneficiario. 40.000, falamos de apoios de 40.000 ligados á compra de activos esenciais, axudas de 10.000 para asesoramento legal e planificación, 10.000 para servicios de profesionalización e 10.000 para financiar gastos correntes dos primeiros 12 meses. Quinto acordo en materia de emprego, un acordo relativo ao plan Formación no Xacobeo, onde imos a financiar a formación, basicamente de personal ocupado ou tamén un 30% de parados, para todos os sectores de servizos, servizos de hostelería, de turismo ou sectores relacionados con carácter xeral con este subsector da economía.
Publicaremos no mes de agosto, adicamos 4 millóns de euros, insisto, para persoas ocupadas ou desempregados, e se incluyen nos beneficiarios destas accións as persoas que estuveron en ERTE, que están en ERE, os socios das empresas de economía social e persoas traballadores por conta propia, e se potencia a realización de accións formativas dirixidas a persoas con discapacidade física, psíquica, sensorial, etc. Imos acabando. Vamos tamén a axudar aos concellos, a 3 concellos, neste caso Ourensán. Os 3, Vía da Plata, Camiño de Vía Plata, Abegondo, Riós e tamén Boborás. No caso, perdón, Abegondo é da Coruña. No caso de Abegondo, aproveitamento do encoro de Beche, a única presa navegable na provincia da Coruña, imos construir un campamento turístico que tamén pode servir no lugar de acollida para peregrinos. Coste por parte da Xunta 700.000 euros. Concello Ourensán de Riós, Vía da Plata, 260.000 euros. Un albergue no lugar de Fumaces, albergue de peregrinos. E tamén no Concello de Boborás, humanización de un BIC, humanización do núcleo singular de Astureses, un dos patrimonios declarados BICs máis antigos, desde 1946. Máis temas. Adicamos 3 millóns de euros para a Universidade de Vigo, digitalización da Universidade de Vigo, é unha aposta dentro dos custes da pandemia. Xa puxemos 2,8 na Coruña, 4 millóns en Santiago, agora toca 3 en Vigo. En total 10 que afondan na transformación digital e que se suman a outros 3 que xa transferimos ás universidades para gastos imprevistos como consecuencia da pandemia. Renovamos a colaboración coa ONCE. Temos 334 alumnos con discapacidade visual en Galicia, algúns deles cursando estudos no sistema público, e coa ONCE asinamos un convenio de 245.000 euros para contratar a 6 profesores que axudarán os outros profesores no sistema público e a profesores propios da ONCE. Sacamos no ámbito do mar unha convocatoria de 21 millóns de euros, coa cual podemos financiar 57 iniciativas empresariais entre o ano 21-22 e mobilizar 45 millóns de euros. Por darlle un orden de magnitude, un dos proxectos importantes dos 57 é unha axuda de 4,7 dirixida ao proxecto da empresa de Redondela Auxiliar Conservera Sociedade Anónima, que comporta un investimento de casi 10 millóns de euros. Con estas convocatorias levamos axudado a 280 empresas por un importe global de 80 millóns de euros de diñeiro público e 180 millóns de euros de movilización. Imos rematando, cambio de titularidade ao prol do Concello de Cercedo Cotobade de un treito de unha estrada provincial chegado a un acordo entre a Diputación e o Concello. A Xunta de Galicia dá o visto prace a esta cesión. E entramos no último asunto antes de darlle a palabra ao conselleiro de Facenda. O Consello ven a dar luz verde. Levamos 13 anos dando luz verde aos teitos de gasto previo á aprobación dos presupostos xerais da Comunidade Autónoma en tempo e forma. Hai un pequeno incremento no teito de gasto do próximo ano 2022, 8 millóns de euros máis de capacidade de gasto con respecto ao exercicio anterior. Debido a que en 2022 recibiremos a mensualidade do IBE correspondente ao ano 2017 que nos debía o Goberno Central por un importe de 211 millóns de euros. Pois ben, con estes 211 millóns de euros da débeda finalmente cobrada, chegamos a un teito de gasto de 11.571 millóns de euros, 8 millóns de euros máis que o presuposto vixente. Imos seguir traballando para superar a pandemia, primeiro obxectivo do presuposto. E, por suposto, para reactivar a economía, o emprego, o Produto Interior Bruto e o benestar dos cidadáns. Hoxe, ademais, o Conselleiro de Facenda presentou ao Consello o cuadro macroeconómico para o ano 2022, que entendemos se move sempre dentro dos plantexamentos de prudencia e de realismo co que intentamos facer a nosa política presupuestaria. Voulle dar os 3 datos para darlle a palabra ao conselleiro. Crecemento económico de Galicia. PIB, estimación para o ano 2021, o 5,5% de incremento. Estimación para o ano 2022, o 6% de incremento. A boa nova é que, de acordo con nosos cálculos, Galicia acadará o nivel de riqueza pre-COVID
no segundo semestre do ano 2022. É dicir, a mediados do próximo ano estaremos con un Produto Interior Bruto similar ao que tiñamos antes da pandemia. Neste caso, se se cumplen as circunstancias, estaríamos antes que a media de España recuperando a riqueza de Galicia. Segunda idea, actualizamos a previsión da taxa de paro para os 2 anos seguintes. Estimamos unha taxa de paro do 12,7% para o ano 21 e do 12,1% para o ano 2022. En terceiro lugar, contamos con os recursos ordinarios superiores aos do presente exercicio, que chegan a 10.675 millóns de euros, e tamén disponemos de partidas extraordinarias, 417 millóns vinculados ao mecanismo de recuperación e resiliencia, que son as cuantías que nas conferencias sectoriais o Goberno de España foi notificando ás distintas consellerías. Segunda partida, 267 millóns de euros da segunda anualidade de RIAT. É unha anualidade que non se vai a gastar toda no ano 21, tampouco o Goberno Central, e que se traslada en parte ao ano 2022. Ademais dos xa citados 211 millóns de euros que pagan a débeda o Goberno Central como consecuencia do IBE non cobrado e si liquidado. En relación co déficit, vamos outra vez a ser rigurosos co déficit. A previsión que fai o Goberno de España para as comunidades autónomas, o déficit correcto será do 0,6%. Hai comunidades, como as reglas fiscais están rotas, que poderán endebedarse máis. Nós imos cumplir a recomendación do Goberno Central e o déficit de Galicia estará no 0,6% para o presuposto 2022. Por tanto, imos volver a cumplir os nosos compromisos cunha facenda saneada e solvente, imos a seguir a senda de disminución de déficit público que manda e exixe con bo criterio a Unión Europea, e a Xunta volve a cumprir aprobando un teito de gasto en horas, unha vez comunicado, e en horas remitido ao Parlamento de Galicia. É un teito de gasto prudente e realista, e esperemos que podamos aprobalo a próxima semana no Parlamento galego, e esperemos tamén que a Consellería de Facenda, coa mesma dilixencia, presente o presuposto da Xunta de Galicia antes do 20 de outubro, que é a data límite para entrar no Parlamento de Galicia. Mais nada, moitas gracias. O Consello de Facenda ten todos os datos. Señor Presidente, bos días. Aprobamos hoxe o teito de gasto non financeiro para o ano 2022, o que nos permitirá saber cal é o límite de gasto na confección dos orzamentos para este vindeiro ano. Salientar, como xa dixo o Presidente, que aínda recibimos onte os datos principales e esenciales para confeccionar este teito de gasto, que son os que emanan do sistema de financiamento autonómico, e 24 horas despois, logo de estar traballando con todo o equipo da Consellería, e pasámolo polo Consello da Xunta, estamos en disposición, pois, de inmediatamente achegar este teito de gasto cos informes correspondientes ao Parlamento. Creo que achegar transparencia e participación, e gracias á estabilidade política e institucional da que gozamos en Galicia, podemos garantir que un ano máis o Goberno galego aprobará en tempo e forma, con moito traballo, como tamén acaba de dicir o Presidente, pero sí que ten a garantía de que para o 2022 teremos o orzamento aprobados a primeiros de ano. Creo que e como é norma xa deste Goberno, aprobamos un teito de gasto. Non por repetido, creo que é fundamental ser en estes momentos unha vez máis realista e traballar co rigor profesional que se nos presupón. Pero estamos nun contexto en que mantemos un forte crecemento na liña do que estamos confirmando este ano, logo da caída tan abrupta que houbo no ano 2020 por mor da pandemia. En un exercicio tamén, o igual que neste, onde seguiremos creando
emprego. E tamén quero subliñar que o teito de gasto que aprobamos hoxe é un teito de gasto excepcional, posto que teremos recursos extraordinarios, recursos que tivemos no ano 21, teremos en parte para o ano 22, quizás no ano 23 algo, pero de calquer xeito son recursos extraordinarios. Pero aínda así, teríamos unha capacidade menor de gasto de non ser porque neste 2022 recibiremos a mensualidade do famoso IBE, que correspondía ao ano 2017, e que nos tiña que ser transferido polo Goberno Central xa no 2019 en cumprimento do sistema de financiamento autonómico. Lembrarán vostedes que o Goberno Central negouse esta transferencia, retivo, pois, estes cartos, o que nos obrigou a ir aos tribunais e que en maio deste ano nos deron a razón, concluindo que estes cartos son dos galegos e das galegas. Por iso, para 2022 teremos 211 millóns de euros adicionais, os correspondentes a esa mensualidade do IBE, máis os xuros de demora. Obviamente, de non ser por esta sentencia positiva a favor das nosas teses, serían 211 millóns de euros menos para o ano 22. E deste xeito, grazas a estes recursos, teremos unha capacidade de gasto similar a deste ano 2021, que, repito, é excepcional por mor da pandemia que ainda non temos superados. Obviamente, para o 2022 existen tres prioridades principais, que non son outras que superar a pandemia en termos sanitarios, recuperar a actividade económica e, consecuentemente, a creación de emprego para situarnos canto antes nos mesmos termos que tiñamos a principios de 2020 e garantir a protección tanto de familias como dos sectores económicos máis afectados. Antes de explicar o teito de gasto para o ano 22, quixera facer mención á actualización do cadro macroeconómico para este exercicio. Hai que ter en conta que o cadro macroeconómico actual foi estimado a finais do ano pasado e que seguimos nun momento excepcional por mor da pandemia. As sucesivas ondas, de maneira máis acusada no primeiro trimestre deste ano, impactaron na previsión, pero aínda así, e sendo prudentes, como sempre, estimamos que a economía galega medrará este ano un mínimo dun 5,5%. En termos de mercado laboral, a taxa de media de paro para este ano situarase no 12,7%. En canto ás previsións para o ano 22, tamén queremos ser prudentes, debido ás incertezas que aínda poidan existir sobre a evolución da pandemia, pero consideramos que en Galicia estamos en disposición e condicións de medrar un 6% en términos reais. Deste xeito, a mediados do ano 22, a finales do segundo trimestre, Galicia acadará o nivel de riqueza que tiñamos pre-COVID. En consecuencia, un mínimo de 2 trimestres antes da media da economía de España. A taxa de paro seguirá baixando. E o ano que ven situarase no 12,1 porque tanto neste exercicio como no seguinte haberá un crecemento sostido do emprego. E cando me refiro sempre a tasas, son tasas en media anual, o que nos avanza que a finais de ano 2013 estaremos claramente por debaixo do 11,algo% en tasa de paro. Vexamos agora como calculamos os ingresos. E comezamos polos ingresos que denominamos ordinarios. Dentro destes, os ingresos máis importantes pola súa cuantía son os ingresos non financeiros que nacen do dereito que ten a Comunidade Autónoma de Galicia polo sistema de financiamento autonómico. En concreto, supoñen 7.995 millóns de euros. O segundo gran bloque de ingresos non é outro que son as transferencias finalistas ordinarias que recibimos de outras administracións, tanto da Administración Central do Estado como, sinaladamente, da Unión Europea. Isto supoñen 1.236 millóns de euros. E, por outra parte, os recursos non financeiros, que suman 1.070 millóns de euros. En canto ao déficit público, como consecuencia da situación extraordinaria desde o pasado ano, cando se suspenderon as regras fiscais, para 2022 imos manter unha taxa de referencia que é anunciada polo Goberno Central e que aplicaremos en Galicia. Así,
decidimos empregar un déficit público do 0,6% do PIB estimado para o ano 22, o que supón 415 millóns de euros. O máximo posible, pero sempre dentro desa taza de referencia apuntada polo Goberno central, pero, se se acordarán, é prácticamente casi a metade do que tiñamos para este ano, que era do 1,1%. Tomamos esta decisión porque antes da pandemia tiñamos prácticamente completada o que se denomina senda de consolidación fiscal, o equilibrio entre ingresos e gastos sin acudir á débeda. Galicia foi a comunidade autónoma que nos últimos 10-12 anos menos incrementou a súa débeda do conxunto das autonomías. Por esta razón, creo que estamos nunha mellor situación para optar en anos excepcionais, como son este 21 e tamén será o 22, por un endebedamento, pero que en calquer caso será responsable. E, finalmente, inclúense o que técnicamente se denominan, para facer comparables as magnitudes no ámbito europeo, os axustes de contabilidade nacional, que supoñen un axuste negativo de 41 millóns de euros neste caso. Eses eran os ingresos ordinarios. Pero co ano que ven teremos uns ingresos que temos que considerar como extraordinarios, pero que son os que nos permiten manter o nivel do teito de gasto que tiñamos para este 21. Por unha banda, incluímos os 413,7 millóns de euros de recursos vinculados ao denominado Mecanismo de Recuperación e Resiliencia, é dicir, os novos fondos europeos que nacen da Unión. Por outra parte, recollemos tamén a segunda anualidade dos fondos REAC, é dicir, a axuda á recuperación e cohesión dos territorios de Europa que afectan os anos 21, 22 e 23. Para o ano que ven serán 266,9 millóns de euros. E, adicionalmente, o que contamos son con 211 millóns de euros desta mensualidade do IVA que nos fora retida, e que o Tribunal Supremo deu-nos a razón de que os cartos eran de Galicia. Pero tamén, en consecuencia, para o ano 2022 non existe ningún financiamento COVID por parte da Administración General del Estado, como si houbo nos anos 2020 e 2021. Con estes ingresos, para o vindeiro ano teremos un límite de gasto de 11.571 millóns de euros, dos cales 10.675,5 son ingresos ordinarios ou normales e, por outra parte, 895,2 millóns de euros que consideramos como extraordinarios. Polo tanto, con estas previsións, presentamos un teito de gasto para 2022 prudente, riguroso e, ao igual que deste exercicio actual, excepcional, xa que inclúe eses recursos extraordinarios europeos pola pandemia e os xa referidos polo cumprimento da sentencia do IBE. Un teito de gasto non financeiro que ascende, como digo, a 11.571 millóns de euros, o que supón un lixeiro incremento de 8 millóns de euros. Por tanto, estámonos movendo co maior teito de gasto desde que existe este instrumento en Galicia, implantado xa hai algo máis dunha década. Polo tanto, deste global de 11.571 millóns de euros, 11.197 son ingresos non financeiros, 415 proveñen da débeda pública e 41 en negativo se corresponden a axustes de contabilidade nacional. En resume, para ir pechando, creo que aprobamos en tempo e forma, en tan só 24 horas, logo da reunión do Consello de Política Fiscal e Financeira que rematou onte ás 15 horas, o teito de gasto non financeiro para o ano 2022. Actualizamos con realismo o cadro macroeconómico deste ano e do seguinte a evolución da pandemia. Pero o que é máis importante, prevemos que tanto este ano como o seguinte Galicia terá un forte crecemento que lle permitirá recuperar a mediados do 2022 e antes que España o nivel de riqueza previo á pandemia. Poderemos manter a nosa capacidade de gasto porque recibiremos o IBE de 2017 retido polo Goberno Central desde o 2019 grazas a que a Xustiza nos deu a razón e que nos achegará eses 211 millóns que ingresaremos no 2022 e sin ningún tipo de fondo COVID que nos acheguen desde a Administración General do Estado.
Estes recursos, como lles digo, permiten acadar os 11.571 millóns de euros, que é dos máis elevados que tuvemos ata o momento. As nosas prioridades son dar por superada a pandemia sanitaria, recuperar a actividade económica e o emprego para situarnos canto antes na situación pre-Covid que tiñamos hai algo máis de ano e medio. E garantir, por suposto, a protección tanto de familias como de sectores económicos. Obviamente, logo da aprobación que acabamos de facer no Consello da Xunta, enviaremos inmediatamente ao Parlamento para a súa tramitación este teito de gastos. Moitas gracias. Boa tarde, conselleiro. Boa tarde. Teño a impresión de que, o presidente, vostede mesmo repetiu que os cartos do IBE, eses 211 millóns, contan como ingresos extraordinarios e novo. Quería que me ratificase, que vostedes se me pode ratificar que eses cartos serán novos e que non se gastaron en anos anteriores. Gracias. Como, perdón? Que non se gastaron en anos anteriores. Os cartos que non se gastaron? Non, se é ingreso para o ano que ven non se gastaron en anos anteriores. Non, pero se podería ter presuposta. Se podería ter, como vostedes contaban, coa previsión de ingresalos en algún momento, igual xa se foron poñendo. Sí, pero no seu momento que foron é débeda para a comunidade autónoma que ten que asumir, como saberá vostede, como calquer persona as débedas se pagan, e si o estamos a facer. Polo tanto, que é un ingreso para o ano que ven que nos permite a comunidade autónoma, logo de ganar a sentencia, poder dispoñer deles. Unha pregunta, non sei se a pode responder ou se hai que esperar a elaboración dos presupostos, pero o presidente ten falado en algunha ocasión de que estamos nun escenario de baixadas de impostos no próximo ano. Pode adiantar algo? Sí, o que si lle podo adiantar é que no tempo político neste momento estamos aproveitando o teito de gasto e o que si lle prometo é que igual que somos iguales de rigorosos e prudentes na nosa elaboración de orzamentos, e tamén, como no día de hoxe no teito de gasto, non teña mellor dúbida que as palabras non hai que mellor que cumplilas. Cando avanzamos determinadas cuestións serán tenidas en contas. Todos vostedes mirarán o que si faremos aproximadamente a altura do 20 de outubro sobre esta materia fiscal. Moitas gracias. Sí. Sí, presidente, boa tarde. Dúas cuestións. Facía antes referencia que o teito de gasto se vai aprobar previsiblemente a semana que ven nun pleno extraordinario. Non sei se, dada a situación de pandemia, vostede consideraría que é positivo que se aproveite ese pleno para que compareza tamén o conselleiro de Sanidade. Xa hai algún grupo de oposición que o pediu, eso por unha banda. E despois, en relación os pasos que se están dando na vacinación para os máis para os máis mozos, digamos, a ese grupo de idade entre os 16 e os 19 anos, nos que tamén están moi concentrados os contaxios. Hoxe manifestaba a directora xeral de Saúde que sería convinte, que querería Galicia empezar a vacinalos, digamos, canto antes, e incluso de xeito paralelo a outras franxas de idade. Non sei exactamente como se podería concretar isto e se van a avanzar tamén en incrementar, digamos, a autocita, non? Esas 17.000 autocitas que estaban previstas para agosto. Grazas. Sí, bueno, no ámbito das comparecencias en sanidade, eu creo que comparecemos todos os días que temos unha rolda de prensa, sempre damos a información actualizada da situación pandémica. Ademais, a facemos a pública. Por tanto, vai haber comité clínico o próximo martes. Faremos unha rolda de prensa o mércores. Penso que o lóxico, por tanto, non é
facer comparecencias por facelas, senón facelas cando o período epidemiolóxico cumple. O período epidemiolóxico, desde que se toman medidas ata que producen efectos, está no entorno de 10-12 días. Sería lógico, por tanto, unha comparecencia ao Consello de Sanidade unha vez que se produce un período epidemiolóxico pechado para avaliar o impacto das medidas referidas. Entendo que no mes de agosto o Consello de Sanidade probablemente compareza para dar conta primeiro, do período epidemiolóxico no que estamos, unha vez finalizado, e para seguir informando a ciudadanía. Si comparece ou non comparece o próximo martes, a verdade é que non o sei. O que sí sei é que o próximo martes non finaliza o período epidemiolóxico de medidas adoptadas con anterioridade. Pero, en fin, non hai, como vostede se pode imaginar, acabamos de informar da situación da pandemia e imos informar cada vez que teñamos unha rol de prensa pregunta dos medios e todos os días se actualizan os datos da Consellería e do Servicio Galego de Saúde. Efectivamente, estamos nun incremento exponencial de número de casos como consecuencia da mocidade entre os 25 ou 26 anos ata os 16 anos. E moi nomeadamente entre os 16 e os 20-21 anos. O que imos facer e o que estamos facendo, ademais de darlle unha cita entre 16 e 19 a 17.000 persoas, que vacinaremos a próxima semana, o que imos facer é a próxima semana darlle unha repesca a todas as persoas sin vacinar de menos de 30 anos, perdón, de máis de 30 anos. Neste momento a repesca está para as persoas de máis de 40 anos, persoas que non acudiron porque non puideron, porque tiñan problemas de traballo, porque non escoitaron ou non viron o SMS ou porque houbo fallos de notificación. A repesca está aberta de persoas de máis de 40, a próxima semana abriremos de persoas de máis de 30 e probablemente a próxima semana tomaremos algunha decisión para ampliar outra vez citas a mozos entre 16 e 20 anos. En función de como vaya observándose o éxito da repesca de maiores de 30 e en función da porcentaxe de primeira dose de maiores de 30 inoculada, seguiremos vacinando de 29 a 20 con carácter xeral e daremos algunha cita extraordinaria a próxima semana probablemente para menores de 19 a 16, que implementaremos a seguinte semana despois. Por tanto, sí que hai algunha previsión. Lamentablemente, como acabo de decir, as vacinas que temos nesta semana son poucas, é a metade das que tiñamos na mellor semana de xuño. A ver, mañá, se hai algunha información na reunión de presidentes, nos dan algunha información de número de vacinas para agosto, pero o tema non pinta ben. Non parece ser que vayamos a incrementar o número de vacinas. Nos levamos propostas. Por exemplo, a capacidade de vacinar con Janssen, porque España está utilizando un protocolo de Janssen moitísimo máis riguroso que o propio laboratorio establece. Por tanto, calquera vacina, ainda que sexan 1.000, 2.000, 3.000, son 2.000, 3.000 persoas que quedarían máis inmunizadas que non tendo ninguna dose. Pero, en fin, todo isto vamos a debatir mañá nesta xuntanza convocada polo presidente do Goberno. Buenas tardes, presidente. Me gustaría que pudiese ofrecernos un análisis sobre qué está ocurriendo con esos jóvenes, esa franja de edad, sobre todo 20-29, decía también a partir de los 16, en los que la incidencia acumulada es una incidencia que nunca se ha visto. Es cierto que no están vacunados, están más expuestos, pero no lo estaban tampoco antes y no había estas cifras. Por otro lado, también hay que considerar que la asistencia a los cribados es muchas veces muy inferior seguramente a la deseada. Por otra, cuando se ha abierto la posibilidad de vacunar, esa acogida de los jóvenes ha sido masiva. Es decir, hay varios factores que analizar. Me gustaría saber qué le parece y si se trata al final de la responsabilidad de los jóvenes o también la Xunta en cuanto a su mensaje puede hacer algo más. Gracias. Vamos a ver, yo creo que no podemos vivir como si no hubiese pandemia y tampoco podemos vivir como si no hubiese vacunas. Estamos con una pandemia que no hemos solventado, pero ya tenemos un porcentaje de población con vacuna
de más del 60% inmunizado en Galicia y más del 70% con una dosis. Y en ese contexto hemos de buscar el equilibrio que siempre pretendemos en las medidas sanitarias y económicas. ¿Por qué los jóvenes se están contagiando más? Los jóvenes se están contagiando más porque no tenemos vacunas. ¿Y por qué se contagian más que el pasado verano? Se contagian más que el pasado verano porque ven a sus abuelos y a sus padres vacunados, a sus hermanos mayores vacunados y psicológicamente entienden que el riesgo ha disminuido. En mi opinión, esa es la primera causa. La segunda causa, porque la variante Delta es mucho más contagiosa que la variante británica y el virus tradicional. Y, por tanto, se contagia en cuestión de segundos, cosa que antes no ocurría con esta velocidad. Y la tercera causa, en mi opinión, es porque probablemente, una vez finalizadas las clases, todas las autoridades sanitarias no hemos tenido la diligencia debida para informar a los jóvenes que los viajes de fin de curso, las fiestas, la interacción social debería de quedar más limitada, si cabe, que en el curso anterior como consecuencia de esta variante supercontagiosa que padecemos en este momento y que ya supera el 50% de los casos de COVID nuevos que se diagnostican en España. El cóctel de toda esta situación lo que está produciendo es un incremento masivo de contagios en jóvenes. Por tanto, seguimos planteando que las tres recetas, la fundamental es la vacunación. Cuantas más vacunas, menos pandemia y cuanto más vacuna, más recuperación económica. El segundo, el cribado. Tenemos que acudir a los cribados. El hecho de que se acuda un 40, un 50, un 60% al cribado es un mal dato. En tercer lugar, la prudencia, sin ninguna duda. El hecho de que la hostelería en Galicia, posteriormente en Canarias, pero en Francia, en Portugal y en muchos países de la Unión Europea, ya se exija en ayuntamientos con riesgo alto, riesgo extremo, el certificado de vacunación, está mejorando la adherencia de los jóvenes a la vacuna y está mejorando también el autodiagnóstico a través de PCR o antígeno. Creemos que por ahí se enfocan las soluciones, pero insisto, no hemos hecho la formación e información en salud pública debida. La variante predominante es una variante hipercontagiosa y, lamentablemente, esta situación de contagio masivo en jóvenes es una situación que nos está castigando de una forma dura. Es verdad que la hospitalización está dentro de parámetros, al menos en la mayoría de las comunidades autónomas en España, muy razonables. Estamos en el 0,2% del total de contagios en UCI y en el 1,3% del total de contagios en planta de hospitalización. Por tanto, sí es un problema. El contagio sí exige cuarentena, sí tiene impacto económico, sí tiene un impacto reputacional para España, pero en lo que a hospitalización y UCI se refiere, estamos sin duda en una de las mejores situaciones desde los últimos 17 meses que empezó la pandemia. Muy bien, ¿alguna cosa máis? Perfecto, pues muchísimas gracias e continuamos.